As partidas orzamentarias para Pontevedra dos presupostos xerais do Estado son pouco cribles, segundo afirmou esta mañá Carme da Silva. A concelleira considera que estas cifras se repiten ano tras ano nos mesmos proxectos e que, en resume, non se executa ningunha das obras que propoñen. As cuestións que aparecen son pois demandas reiteradas dende hai moitos anos, que devamos esperando que se rematen esas infraestructuras tamén moitos anos e que orzamento tras orzamento pois se prorroga un pouco máis o plazo de finalización desas infraestructuras. É o que hai, o sea, que non hai ningunha novidade con respecto a anos anteriores, o que sí agardamos que esas infraestructuras que aparecen reflectidas no proxecto de orzamentos se rematen dunha vez. Por facer un pequeno resumo, 18,3 millóns de euros son destinados á autovía A57, 597.000 euros irán a parar o paseo peonil entre Pontevedra e Marín, 456.000 euros para o convenio entre Fomento e a Deputación para a posta en valor de 18 xacementos, 321.000 euros para melloras na Nacional 640 entre a variante de Caldas e o acceso ao porto de Vilagarcía e 1 millón de euros destinado á remodelación do nó de bombeiros. A ver, todos somos conscientes do que significa nunha obra como o nodo de bombeiros 1 millón de euros, verdade? É abrir a partida. 1 millón de euros nunha infraestructura desas características non é pouco máis dá que para facer un proxecto. Sabemos o que significa, iso é abrir a partida, decir que está aberta. Pero bueno, por eso digo que non son así como moi creíbles. Carme da Silva asegurou que seguen demorándose proxectos altamente demandados pola cidadanía de Pontevedra, proxectos que, lembrou, se prorrogan ano tras ano.